Moi boas, benvidas e benvidos a este avance de tempada, porque non é máis que un pequeno avance de tempada, do Patiño en Twitch que está por vir. Aquí temos a nosa Eva Patiño, a Lina, facendo así unha incursión en cámara, desde a súa atlética que está a miña cadela, non como a min. Imos vos avanzar un pouco despois dun opíparo churrasco, Lina, levállalo, corre, váyalo. Imos avanzarvos despois dun opíparo churrasco e con estes gin tonics, porque xa sabedes que na Lobeira somos moito de gin tonic. Imos vos avanzar o que está por vir na tempada actual. Voume a chegar un momento ao ordenador para poñer os comentarios, polo menos velos. Aí estamos. Entón, que imos falar, Eva Patiño, benvida por fin á Lobeira, non á Lobeira Today, senón na Lobeira, porque é onde estamos hoxe. Na Lobeira. Que imos falar esta tempada no Patiño en Twitch? Eu vou falar ca cadela, sobre todo. É que, de verdad, non hai momentos pa xojar por aquí detrás que tedes que vir agora. É pa confirmar que estamos na Lobeira, isto non é un despermontaje ni nada. Estuvo chovendo toda a mañá. Viñen hasta aquí. Bueno, estuvo chovendo aquí. Además, eu polo camiño, bueno, pillei de todo. E que imos falar? Bueno, nos poñemos no directo, como superamos de que imos falar? Imos falar. Bueno, imos falar. Home, algo falamos. Porque un dos temas que imos tocar esta nova tempada no Patiño en Twitch, porque sí, xa vos confirmo, vai haber Patiño en Twitch, pero vai haber máis cousas, Porque o martes temos un directo na canle de Twitch en galego, no que Eva Patiño e outra persoa van avanzar outra cousa que se vai ver na Lobeira Today. Ollo aí, porque vai haber un programa na Lobeira Today en Twitch no que non vai salir Fran da Lobeira. Entón, ollo aí, pero iso o martes. Pero eu sí, porque estou aquí colonizando a Lobeira Today. Ao final vai ser a Lobeira en Patiño Today. Entón, imos un dos temas que dixemos que íbamos falar, verdade? É do auto-odio. O auto-odio. Pero o auto-odio de quen di amar o noso, vou vos dar moi duro aí. Ou como din algúns, esa xente que vive do galego, pero despois fai a súa vida en castelán. Ese auto-odio. Ese auto-odio. Despois, outro tema que propuxen eu era as cores, porque non vemos as mesmas cores. Non vemos as mesmas cores os homens que as mulleres. Entón, é máis tamén falar un pouquiño de quen lle puxo os nomes a algunhas cores, porque que é iso de gris marengo? É dicir, a min o de gris marengo, perdóname, Lucía, pero non. Ou o rosa chicle fusia raro, non, por favor, Con propiedade. O rosa ou non é rosa, pero xa poñerlle apelidos ás cores, non. Entón, que máis temas imos tocar? Oxe, íase chamar oxe churrasco, pero é que o churrasco xa o comemos. Entón, tampouco. Sí, váyalo xa. Era un pouco. Lina, por favor, déxanos traballar. Déxanos traballar. Bueno, estamos aquí. Mataos a traballar. Estamos mal, estamos moi mal agora mesmo. Que traballo duro este. Que máis imos falar? Imos falar tamén das miñas palabras esas todas que estou. Imos meter unha mini sección nos directos do Patiño en Twitch que falaremos das palabras de Eva, das palabras que se dicían na casa de Eva. De Sidín. Claro, que ainda se din, pero que se dicían xa cando ti eras nova. Sí. Alá polos anos 80. Os anos 80. Ahora xa non son nova. Iso que para alguna xente que está desvendo isto era antes de nacer. Esa época. Nesa época, na casa de Eva, dicíanse ese tipo de palabras. Sí. Entón, tamén imos meter unha mini sección desas. Sí. E dicirvos, por certo, que hoxe temos público. Non sei se vai entrar no audio, pero, por favor, un aplausiño por aí. Ollo, estamos a tope con la copia aquí. Sí, con público e todo. Aquí, co gin tónico, Co gin tónico. Co gin tónico, porque isto entra moi ben. Sobre todo se non tens que conducir. Eu teño que conducir para despois, Pero nada, mandamos un saludo á Guardia Civil. Saludo á Guardia Civil. Que máis temas imos falar? Porque falamos de máis cousas, ti máis eu. Non guionizamos moito, pero falamos moito polo WhatsApp. De dicir, pois este tema temos lo que tratar e tal. E agora, claro, o teléfono está transmitindo, tampouco é plan. No. Espero que sí. Espero que este transmitindo. Eu non me podo conectar. Non vemos os comentarios, claro. Espera, que pero creo bueno. Que agora entrou aquí o 4G todo xunto. Carallo. Entón, conéctate, mira a ver se estamos ou non. Estamos, non? Sí. Sí, espera. Buá, bueno. Chegou o 4G a Lobeira, trouxe no eu. Trouxe a Eva. Trouxe a Eva o 4G.
Lucía, que te poñemos cama, que non te vayas xa. No, si te lo xa hecho catro que... Teño que marchar, que te... o mellor ainda vou a baile hoxe. Pois bueno, esta é Pepa, a nosa Pepiña está aquí. A ver, séntate aquí, ala. Séntate aquí comigo. Séntate. Este home... Séntate. Vive moito entre o monte. Séntate. Porque eu... Houve xa un momento que viña aí por unha carretera, xa na estrella todas comigo. Dixo, bueno, se cadra o Google Mapas estes. Senta. Coidado por onde me mandou. Non había máis que arcolitos. Sí, estamos, temos esa cruz. Entre os arcolitos é certo Senta. Que había unhas vistas carayudas, xa. Sí. Moi bonito a lobeira. Sí, porque, porque estamos altos, estamos altos. Aquí, cando se... Jo, que calor fai. Cando se desconxelen os polos, aquí ainda vamos tirar uns camións de area e vamos ter praia. Ollo aí, eh? Do alto que estamos aquí. Sai un tsunami agora o camiño xoxe, xa veño para aquí. Claro, claro. Moi ben. E si ben forte, aínda temos o teito do garaxe, que é grande. Sabes, é alto. Aínda podemos subir aí o garaxe. Tamén. Bueno, cuidado, chegou aquí tamén, deixa tiro, daquela vale máis morrer. Unha vez. Entón, imos falar de autoodio, imos tocar o tema das cores. Que máis imos falar, Viña? Eu vou impoñer Vai impoñer o galego. O galego, sí. Da miña casa. Dicho Eva, vamos facer... Nun alarde de originalidade. No, dicho Eva, no, é un máis un... Xa cho dicía a miña aboa. Xa cho dicía a aboa de Eva. A bofé que cho dicía. A bofé. Inda cho di que teño as dúas, eh? Mañá cumpli unha 90 e o día 5 a outra 101. Que sorte, quen ten aboas, que sorte ten, eh? Porque non se ten que chufar, claro, eu paso o día falando ben de min. Porque como xa non teño aboas, pois pues é o que toco. Estou conectada, mira, Arroyito é Pozuelo, é Pozuelón. Sí, que nos acaban de chamar. Que pasou? Arroyito e Pozuelón? E Pozuelón. Pois será. Pois a ser. Pois aquí estamos mal, estamos. Presentándonos así un pouquiño do que vimos falar, porque claro, como tiña isto posto no calendario, tamén me daba rabia pasalo por alto, non? Non, sempre estamos aí. Mira, árboles... A Pamela, por certo, Pamela, unha obra de arte das Lolas da Cascarilla, esa flor de folla de millo, Unha obra de arte, pois esa Pamela é unha cousa chula tamén. Isto é unha cousa moi bonita. Faltouche traer o habano, de todos modos. Faltoume. Verdade. A rediola. Mira, séntate. Bueno. Berzas non tes, que xa me valía unha berza tamén. Tamén, pero non as hai. Eran os tíos de Faimino e Cansado. Arroyito e Pozuelón. Sí, eu pido un Arroyito. Pois eu Pozuelón, logo. Sí, péjame o superlativo peja, mami. Sí. Claro, Arroyito. Arroyito de Pozuelón. Moi ben. Sí. Saían co copón de coñá. Ah, pero nós somos xente claro, máis fina, nos collín Toni. Claro, porque, a ver se me entendes, é que Eva é estudiada na Coruña, Entón, non... De pajo. Non podemos sair, claro. Non na pública, ni claro. De pajo. E eu son xe moi viaxado. Entón, pues, temos que sair collín Toni, de modernos. A ver se vos parece que me fixen así, Por aí en calcara sitio. Pero bueno, sí, magnífico día que temos aquí na Lobeira para poder ter toda a parafernalia electrónica esta aquí fora, verdade? Porque se chovera polo carallo vamos facer o directo. Non podíamos que dentro non hai cobertura. É unha maravilla. A xente chama, te escribe, estou na Lobeira, Sí. Sin problema. Verdad? A xente non sabe o que perde, Verdad? Non vindo a Lobeira. Bueno, eu se for activa pa Cabana, que tes aló tamén unha parte de ti. Teño dúas terras ali. Bergantiños é moi bonito. Teño dúas terras. Por unha pasan dous ríos e outra está o pé da ribeira. Entón, as dúas son moi pouco edificables. Pero podes botar patacas, que ali tampouco. Non xía de cero, non? Tampouco. Porque unha, entre os dous ríos é unha fraja, é unha, como se chama, unha jándara. Unha braña, unha jándara. E o outro lado é a ribeira. É dicir, outra cousa non haberá, pero salitre... Pero sí, no, para botar unha hamaca, sí. Un coi, para poñer un coi ali, pasar unhas oriñas, está tamén ben. Tamén é boa pobreza, ainda non teñas unha terra onde botar algo. Criaturas. Sí, verdad, mira para aí detrás. Tristeza. Que tristeza, verdad? Que brás. Bueno, aquí... Hasta lá. Eu viña aquí para a Lobeira, claro, eu ben vexo que Fran é unha persona, xa o di el, de mundo, eu... Sí, eu viña por aquí, eu vin vacas bebendo en bañaras. Claro, é que aquí nesta terra hai dúas bañeras, ou tres. Hai dúas bañeras. E ese cerrado de aí, non vedes. Non sei xo veredes, ao mellor vedes un pouquiño. É un cerrado de somieres, Ti non te creas ti que aquí... Eso de baixo é teu, esa terra de baixo. Sí, ya está, a farola da tela. Moi meu. É do meu sogro.
A ver se si me entendes. Eu meu non teño ordenador co que estamos transmitindo. Está a terraza así parada? No, está pa erva. Botaron a erva pa alpacas, fixeron unhas alpacas. Bueno, un rulos, no, fixeron rulos, no, Lucía? Fixeron rulos. Ti, non podía, aquí está naco, non podías facer algo de proveito. Claro, e veño dende Madrid, rejar e facer cousas. Claro. Claro. Bueno, pois pues, bon cosecha que che chegue vir o fin de semana a arreglar algo. Sí, eso sí. Home, algo botara, verdad? Houve un ano ou dous que botáramos coliflores. Botábamos a coliflor, sí, que é o que se dá aquí. Porque os tomates boteinos e deprimínme. A primeira vez que os botei perdinos e dixen eu, no, ao mellor non se dan ben os tomates aquí. Tens que botar millo. Tamén. Millo tamén do se país, botouse aquí. Que millo, se está perdendo moito o millo do país. Eu son máis do de palomitas, do de flocos. Dalle, carallo. Pipocas. Botas pipocas, o millo e despois, como hoxe, que fixaxe o churrasco. Asas unhas espigas. O churrasco mellor saleuche, porque eu turro moito a veces cando as cousas. Fixenche unhas fotos. Fixenche unhas fotos cando chegei. Quedei impresionada. Cando chegei ao vin. Unha cousa. Que pernazas. Sí. Que pinter de hormión. Sí, sí. Como é o milo. Sí. A carzapetillas de cuadro. Mandaron do Galicia Noticias. Por Tens moi enxebre el chaval, eh? Tens moi enxebre. Me cajo en tal. Pilar, vai parando, fai o favor, eh? Fai o favor que pasou yo unha cuarta ordenador, eh? Dígese aí que Pilar. É que temos un público... Pilar está aí tirando cousas. Claro, é que hoxe viñeron xantar a Lobeira, viñeron aquí a nosa Eva Patiño, que xa coñecíades, e temos tamén aí no público, temos a profa. Escachando ata lora. Claro, estás cachando que lle deu unha leche coa má ao Marco da fiestra, tirándolle un xoguete a Alina. E pasoulle a unha cuarta, non sei se vistes pasar un xoguete por aquí polo lado, pero pasoulle a unha cuarta o portátil, que casi tira o portátil, verdad, Pepiña? É que de verdad, queren nos reventar o directo. Vim por aquí, que saúde a profa, ó! Que saúde a profa. Pois, profa, se queres vir e saudar desde aquí, dende aquí detrás, para que vexades que é certo, sabes? Que non é a profa que... Claro. Entón, vente, ponte aquí, máis ou menos. Máis ou menos. A ver. Sí, máis ou menos. Lina. Aí van. Aquí, máis ou menos. A cadela blanca. Era certo, eh? Pero a mí non me convidaron aquí os gin tonics. No, son para as estrelas. Solo para as estrellitas, como di Lucía. Son para as estrelas que saen en cámara, os demais estamos de público. Pois pues aquí estábamos. Non era mentira que estaba Pilar tamén. Non era mentira. E agora mesmo están de público, agora mesmo están de público os dous sufridores. Está o home de Pilar máis a miña muller, que están os sufridores aí de público agora mesmo aí. Que son os que nunca vades ver nun directo da Lobeira. Detrás de toda youtubeira ou youtubeiro hai un sufridor. Menos detrás de min. Bueno, tamén haberá algún sufridor. Non, sufridor. Carallo, non sufre nadie. Ala, Lúa, moi ben, xa te lo fiches. Bueno, seguida bueno, Pilar, Lobeira. Graciñas. Moi ben. Ala, salúdante por aí tamén no Twitch. Ti vai, me lendo, porque eu non, dende aquí non leo o ese. Pois nada, eso. Que saúde a profa. Hola, profa. Mola meste que fai a broma. Pilar Ponte. Pilar Ponte. Quen é? Home da Areia. Home da Areia fai o chiste ese de Pilar Ponte. Moi boas, Uxío, que tal? Pois iso que dixemos, que imos seguir co Patiño en Twitch, por suposto que vai seguir. E vai vir con cousicas chulas, porque como isto non está guionizado nin está preparado, pois vai ir vindo con rollos moi chulos. Sí. O que pasa que agora só vos anunciamos pois esas dúas cousas así, o auto-odio, ou mellor tamén, si, sí, falamos un día de cociña tópica, verdad? De platos tópicos típicos galegos, sí. que prácticamente parece que se non che gusta o polvo a feira, non eres galego, verdad? Home, o outro día comentábanos no Twitter a Lupe e a min desto que subimos, de que se nos trataban de pailanas, é un non era daqui, seguro, e di, bueno, pero seguro que tenéis vino e pulpo. Eu, hombre, non comemos outra cosa, claro. Non bebemos outra cosa, nosotros. É que os mercadonas, non meñades a Galicia, porque os mercadonas en Galicia non venden outra cosa que polvo, cachelos, patacas para facer cachelos e pimentón e sal.
non venden outra cousa. É algo de aceite de oliva, por aquí lo de aliñar e tal, pero non venden outra cousa, que non comemos outra cousa en Galicia. E no Macauto poñiche tamén polvo, sí, para levar. Polvo, polvo, o Mac polvo. Poñiche o Mac polvo, sí. Sí, sí, o sí. Mal polvo. Cos tamén. Mac, cos Mac cachelos. O mal polvo tamén. Claro. Con retranca. É que a ver, vamos a ver. En fin, menos mal que tenéis vino e pulpo, claro que sí. Claro. Claro. A nosotros nos da igual ser pailanas, nosotros nos levantamos pulpo e vino. Claro. A media mañana unha centoliña iso... tamén se la botamos, claro, arredamos. Claro. Noutros sitios fan churros con chocolate, aquí as centolas pola mañá. Sí, molladas en miño albariño, ¿verdad? As patas, así que xa son, xa mollamos. Miño albariño, é que, sí, hai moito disso. Que nos din por aí, Eva? Contrólame aí o tema. A ver. Eu chollando de sábado pola tarde. Bueno, bueno, a gente terá que suster o país. Quen? O Home da Areia. O Home da Areia. Pero é autónomo, é autónomo. Ah. É que el non pode... No, no, el é a xente que levanta o país, os autónomos. Entendes? Un autónomo non pode enfermar. Non, é verdade, eh? Claro. É verdade. Se non fora polos autónomos, que era do país? Fora por ti non estábamos nós aquí rascando, ó. Que sorte que temos. Claro. É que día empezábamos? O martes que ven, non? Empezamos o martes que ven, non, que empeza unha nova cousa que vai sair na Lobeira, que xa saber desde ela o propio martes e descoñecer esa cousa e logo empeza e o martes seguinte máis, o sea, este martes que ven comeza o novo programa do que non vos imos falar hoxe. Vale? É do martes en 8 días. E do martes en 7 días, o martes seguinte. Dixen 8, fala ben. Do martes en 8. Sí. Porque en 8. Bueno, pues vale, do martes en 8. Apuntao aí pa un patiño en Twitch o de como se medía o tempo antes. Outro vale. Día dixen llevar un amigo meu. O tempo é o que xurda tamén. Outro día dixen llevar un amigo meu. Indo a marchar daqui a non habemos pasar outra milleira xuntos. Xa non se mide o tempo en milleiras, en xeituras, sí, eh? Sí. No, bueno, as medidas en xeral. Podemos falar das medidas en xeral, porque iso de medir os campos en ferrados, hai moita xente que di ferrado, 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 pero non sabe o que é un ferrado. Verdad que non? Non, nin é o mesmo en todos os sitios. Exactamente, tamén. Nin mide o mesmo un ferrado aquí que en Lugo. Entón, iso nin tamén hai que facer outra. Nin o viño do Ribeiro se jarda no mesmo sitio que no Rasal. Sí. Ali é de 12 litros e medio, a ola é de 18 litros ou 16. Claro, claro, claro. Claro. Hai que falar desas cousas. Ese é o mellor o mesmo, até investigamos un pouquiño para ese, verdad? Pode medidas. Pode medir o tempo. O mellor aquel día, mentras prepara os chanjanillos, miro eu algo. Porque nós somos mellor, máis de improvisar. Os 10 minutos antes. Máis de improvisar, somos máis de improvisar. Ao mellor os 10 minutos antes miramos algo así na Wikipedia. Que vos pensemos que el vai de profesional, pero despois conectas, ai, Dios mío, este non me vai, ao final non descarguei a canción, es que aquí unha lobeira non sei que ar, carallo de Dios. Non é para tanto, non é para tanto. Realmente, no, claro. Nunca o dicimos, verdad? Pero temos un equipo de 18 redactores. Eva, temos un equipo de 18 redactores. Tres cámaras temos, o que pasa é que somos moito do mesmo plano, entón sempre tiramos do mesmo plano, pero temos tres ou catro cámaras, claro, temos un equipo moi grande detrás, iluminadores, temos de todo, pero... Velas. Claro, claro. Ata temos público, verdad? Porque temos público hoxe. Claro, entón, temos de todo na Lobeira Today, pero somos moito de non darnos, verdad, non darnos pulo tampouco. No, porque non somos de aparentar. Entón nós vamos como todo o mundo, suaviño, cun só plano, verdade? Si, sí, ves, a nai do Home da Areia, tamén di dos en 8 días, dice dos en 8 días, dos en 15 días, sabemos facer un patiño en Twitch. Cambiarei, bueno, pois pues, de hoxe en 15 días faremos o patiño en Twitch, ¿no? No, do martes en 8 días. Eso, do martes en 8 días faremos o primeiro patiño en Twitch que ímos falar de autoodio. Sí. Autoodio, eu sempre titulo igual, patiño en Twitch, autoodio é o que xurda, porque logo o chat vai nos levando e ao final sempre falamos de sexo. Ao final sempre hai que poñer os rombos, sí. Para pa acabar falando Eva das súas cousas. Que a mí lávame moita idea, claro, xa claro. Sabedes. Teño un vídeo aí moi viralismo, carallo. Poñome aí a contar unha cousa interesante de ciencia que nunca o fixen, pero porque xa sei que non vedes. Non entra nadie, carallo, conto a miña película sexual ali, casi 2000
visualización, xa. É que manda caramba, xa. Cajón diálogo. Que pouco quere a xente saber de penurias. Que justo o rexoubeu, o rexoubeu só me gusta a min. Pois os me, hei de falar dos meus veciños están insonorizando a habitación. Cuidado, cuidado, Eva, que estás detrás aí. Ai, cuidado aí. Ten os veciños insonorizando a habitación. Hai un ruido de obras e cando se linde unhas planchas destes de aislante acústico, eu, carallo de Dios. Non miredes o que está facendo Pepa por detrás. Son dúas son dúas femias, non hai. É que é foi é falar, é falar de. Agora teríamos que poñer os dous rombos, pero non os temos preparados. Pepiña, vámonos cerrar o directo, E póñese detrás. Vámonos cerrar o directo, É que veña, vai, vai, leva ya luz, corre. Parecen da miña familia todas cabelas. Bueno, pois eu penso que nada máis, non? Nada, é iso, que xa nos imos vendo. Está dependentes, porque iso, o martes que ven imos ter unha novidade, o nunca visto na Lobeira Today. É como unha subcontrata, ó. Sí, fixamos unha subcontrata, entón a Lobeira Today pon o espazo e pon os medios e outra xente ven a falar aí. Eleva os parabéns e outras a traballar. Así me ten bueno, esclavizada. Bueno. Me cajo no capitalismo. El aí veña, que eu viña a traballar. O empresario. Eu son empresario. É o empresario da rede. Son empresario, xa quixera. Medra a Lobeira Today. Xa quixera eu. Xa quixera eu. No, vou estar eu nese conto, con outra persoa. Con outra persoa. O martes andade atentos. Pero o martes andade atentos o Twitch en galego, a conta de Twitch en galego, porque ali saberase que é o que está, o que vai vir. Estarei eu para falar do que vai vir na Lobeira Today, tanto en Twitch como en YouTube. Estará Eva con outra persoa para dicirvos o que está por vir tamén na Lobeira Today. Tamén. Pero dama de Eva e outra persoa. Vai arder nolla. Sí, entón, isto foi todo, non sei que nos están dicindo por aí, se nos están dicindo algo. Nada, o home da areia non sei de que traballa, pero debiu marchar a traballar. Entón, nada máis, non sei nin sequera canta xente estivo por aquí. Non adiantar moito, só mirarán despois. Bueno, temos cinco aí, temos cinco persoas aí. Sí, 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 sí. Ah, por favor. Entón, nada máis. Vémonos a semana que ven. Nas conversas teremos a plataforma contra o parque eólico de Penacorvo, Monfero Dinón. Virános falar unha persoa de esa plataforma que aínda non confirmaron quen vai vir, pero vai vir unha persoa a falar diso e poremoslle máis luz o problema que está habendo cos parques de macroeólicos na nosa terra. Porque, se non sabedes, xa volo adianto, dende febreiro cambiou a normativa. Por eso agora está habendo un pulo na construción de parques de macroeólicos, parques de eólicos que a punta de pala pasan de 200 metros de alto. E a semana seguinte máis podremos saber todo o que queiramos saber, facemos chegar por mensaxes directos ou por calquera das redes, sobre a factura eléctrica e a cooperativa, as cooperativas eléctricas, que están moi ben e son moi boa alternativa ás grandes empresas eléctricas. Unha cooperativa, non sei se sabedes, pero ganan os cooperativistas, é dicir, os socios. Nas empresas gana o empresario. Entón falaremos con Nosa, co personal de Nosa Nova Enerxía Galega, Nosa Enerxía, Sociedade Cooperativa Galega, chamas así, que nos explicarán pois todo sobre o cooperativismo eléctrico e todo sobre a factura eléctrica, porque xa vos adianto que son o primeiro que ten infinitas dúbidas sobre como vai o tema da factura eléctrica. Entón, poderemoslle preguntar a un tipo que sabe de que vai, como vai o tema da factura eléctrica. Non sei se nos din algo máis por aí, e se non, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Hoxe non vou facer raiz, nin vou facer nada. Entón, público, por favor... ¡Bravo!